Saúdos, isto é Soltando Estacha, o programa que semanalmente repasa acontecido na Liga Galega de Traiñeiras, Trofeo Xunta de Galicia. O 25 de xullo, a Liga celebrou a festa da nosa comunidade en Mugardos. Sexta cita puntuable para as 10 embarcacións que compiten na primeira división masculina. Regata 4 longos, con 3 equipos na primeira quenda, a Cabana Ferrol, Castropol e Cesante Rodavigo. Moito público. Achegouse o Peirao para desfrutar coa 10ª edición da bandeira Concello de Mugardos. Cabana Ferrol, campeoa o ano pasado da Liga B, demostrou que vai a máis. Dominou con autoridade a súa serie, distanciándose en 13 segundos de Cesantes Rodavigo e en 21 de Castropol o remate do segundo longo. Remando na súa ría, a Cabana entraba primeira nas bollas de meta. Por detrás de Albatros, como leva sucedendo toda a temporada, Cesante Rodavigo bateu a Castropol. En acción ian poñerse Bueu Ximei, os anfitrións de Mugardos e os seus veciños de Narón. Segunda quenda, na que os locais ian asinar o mellor resultado deste curso, con remonta incluída. Mugardos non podía con Bueu Ximei nos dos primeiros longos. Os morracenses alcanzaban a segunda ceaboga 7 segundos antes que a tripulación da Besta Rusa. E a Narón, un tempo 9 segundos peor que o marcado na primeira serie pola Cabana Ferrol. O equipo verde non reaccionaba e quen si o fixo foi Mugardos. A segunda parte da regata dos anfitrións foi brutal. Recuperou a desvantaxe respecto a Bueu Ximei e conseguiu gañar a quenda. Narón definitivamente non puido mellorar o rexistro da Cabana Ferrol. Manga de honra cos 4 primeiros da xeral da Liga A e a vivirse o desenlace máis emocionante do que vai de curso. San Bertolomeu Bersí volvía a empezar moi forte como é habitual e a segunda virada chegaba case a par de Cabo da Cruz, dos líderes. Segunda prol dos de Boiro, terceira ia Tirán Pereira e cuarta Mecos. Diferenza das últimas jornadas, Cabo non puido nesta ocasión despegarse de Meira. Os tercos buscaron ata o final a que sería a súa segunda vitoria desta campaña e todo se decidiu nun final de infarto. Por 33 centésimas, a proa de Cabo entrou por diante da de San Bertolomeu. Vaya man a man. Terceira 15 segundos Tirán Pereira e Mecos caeu a sexta posición. Escoitamos os protagonistas. Foi unha vitoria peleada, foi dura, apenas unhas centésimas. Bueno, contento de poder debutar no meu equipo que levo desde pequeno, desde as categorías bases. A disfrutar agora da bandeira, da miña primeira bandeira. Foi unha vitoria moi apurada con San Bertolomeu, tamén Tirán chegou a estar por diante. Como ves esa loita con estas dúas traiñeiras? Ao final son xente que tamén entrena, as corrientes notáronse, o barco iba duro, pero bueno, soubemos pelear hasta o final, todo esforzo ten a súa recompensa. 5 vitorias xa consecutivas, comeza Cabo a distanciarse un pouco de Tirán e de San Bertolomeu? Sí, ao final é o objetivo, intentar estar na máxima forma para poder volver a estar nesa ACT. Bueno, cada regata é un paso adiante. Bueno, tal como se deron as primeiras viradas, contabades con esa remontada? Non, a ver, tiñamos moitas ganas da regata nosa, é evidente, despois da semana pasada que fixemos un mal resultado, a verdade é que tiñamos moitas ganas de resarcirnos, os chavales salían motivados. E bueno, no primer largo levantouse un poquinho de vento na segunda virada, pero vimos que era cuestión do vento. Na segunda igualábamos coa Cabana, que era o que iba adiante, e despois eu penso que o terceiro e cuarto largo foron espectaculares por parte dos chavales. Bueno, cuarta posición, xa é un bo posto, pero indo por riba na casa, non? Que supón este cuarto posto e indo por riba na casa? Sí, pois xa che digo, todo a verdade que é unha edición moi grande para os chavales que estaban aí, para todo o pobo, que a verdade que tivemos moito seguimento no Peirao. A verdad que sí, que un orgullo. Foi un pouco por momentos, ao principio parecía que sí que salíamos bastante ben e que íbamos metendo a Mugardos, pero ao final pois acabarnos recortando e entrando antes en meta que a nós. Sí que pois a min parece unha regata un poquinho corta, tamén comparado coa da semana pasada que foi de 25 minutos, pois queiras que non pasa a factura, pero bueno, concentrados en seguir traballando e para a semana que ven pois intentar dar o máximo posible outra vez. Tempos parciais e finais da bandeira Concello de Mugardos, victoria de Cabo da Cruz por 33 centésimas
Respecto a San Bertolomeu Bersí, terceira Tirán Pereira, cuarta sorprendente anfitrió a Mugardos, quinta Bueu Simei, sexta Mecos, sétima Cabana Ferrol, oitava Narón, novena Cesante Roda Vigo e décima Castropol. Na xeral, aínda máis líder Cabo, con 6 puntos de vantaxe sobre Meira, despois de 6 xornadas. Terceira, continúa Tirán Pereira. Os de Boiro tiveron que sufrir como nunca para manter a súa xeira triunfal. Levan 5 vitorias consecutivas. As seguintes dúas bandeiras da Liga A, na primeira fin de semana de agosto, terán lugar en Ferrol e Cesantes. Vémonos nos peiraos. Ata a próxima.